Estou na aldea da Ceredo, a aldea que quedou anegada polas augas cando se fixo o embalse de Lindoso. E, bueno, ainda se conservan moitas cousas. Paga. O regato mantense. O mérito é que se mantén depois de haber sido asulagado fai 50 anos polo embalse de Lindoso. Esta é a aldea que quedou baixo as augas. Evidentemente iba hacia o vello muiño. Aquí o temos. Aquí está. Sobreviviu ainda ese canalciño. A fonte da aldea sigue a funcionar. Igual co abrevadeiro está impecable. Bueno, abrevadeiro servilles tamén para lavar. Sería un lavadeiro. Estamos abaixo, desde logo. Todo eso está enterrado. Ainda andan por aquí os cables da corriente. O vello Citroën non deu salido. Este fondo eran construcións de ladrillo. A vella estrada. Non está en sepia, é ahora mismo son as 7 da tarde. 19, 10, 18, 10 hora portuguesa. Teño que salir pronto, quedarme atrapado aquí en esta fantasmagórica aldea. Quédame moi pouco tempo para poder subir e poñerme a salvo. Esta é a antiga estrada pola que se pode ainda chegar hasta o pobo, prácticamente. Bueno, a estrada agora está sumerxida, claro, pero estaba en asfalto e consérvase ainda.
A barandela da ventana ainda se conserva. A bella estrada, ali cos seus quitamedos, e a bella estrada que pasaba polo medio da aldea. Por eso estas construcións de ladrillo son as máis modernas. E se manteñen. Pois está en color, pero ahora ten como un tono sepia. É a hora do día, que se está anoitecendo. Ventiladores con de todo. Cheirinho, que coisa tão gostosa, Maria. E agora vamos dançar o dia. Vamos dar uma virada, Maria. Quero cheirar teu bacalhau, Maria. Quero cheirar teu bacalhau. Mariazinha, deixa-me ir à cozinha, deixa-me ir à cozinha para cheirar teu bacalhau. Quero cheirar teu bacalhau, Maria. Quero cheirar teu bacalhau. Mariazinha, deixa-me ir à cozinha, deixa-me ir à cozinha para cheirar teu bacalhau. Quero cheirar teu bacalhau, Maria. Quero cheirar teu bacalhau. Mariazinha, deixa-me ir à cozinha, deixa-me ir à cozinha para cheirar teu bacalhau. Quero cheirar teu bacalhau, Maria. Quero cheirar teu bacalhau. Mariazinha, deixa-me ir à cozinha, deixa-me ir à cozinha para cheirar teu bacalhau. Quero cheirar teu bacalhau, Maria. Quero cheirar teu bacalhau. Mariazinha, deixa-me ir à cozinha, deixa-me ir à cozinha para cheirar teu bacalhau.